Da poesía, a escultura dos Rollins o son do Entroido. O artista píquico desprega todo o simbolismo da festa máis popular e aparecen impoñentes figuras, tótems, libélulas e paxaros xigantes. Mirade. Todo un bestiario popular que convive na vida cotiá dos humanos. Máscaras, peliqueiros ou boteiros forman parte desta exposición que acolle o Centro Cultural Marcos Valcárcel, como vos decía, Entroido, mobiliario, vestido, escultura. É parte do universo creativo de Ángel Manuel Rodríguez, de Piquico. Como estás? Boas tardes, como estás? Hola, boas tardes, ben. Como vai esa exposición? Dicirme, bueno, que salvo pequenos detalles, estás contento, que a xente está indo e que ademais cadra, claro, no tempo de Entroido. Sí, en principio era para facerse un pouco antes, pero fíxese era nesta data moito mellor. Sí. Bueno, o título dinos bastante do que hai dentro, non? Sí. Entroido, mobiliario, vestido e escultura. Sí. Pois é un conxunto destas tres cousas, non? E eu teño feito a mellor outras cousas que non van por este xeito, pero claro, que hai que lidiar con estes tres elementos, non? Facelos coincidir, ten a súa historia, pero tamén ten o seu prazer, porque a hora de pensar e combinar e que armonicen, pois é un xogo moi interesante. Bueno, cada peza en sí mesma parece un xogo interesante, imagino que para o autor un prazer, porque son minuciosas, son detallistas e todos os detalles están moi cuidados. Sí, o mismo que os propios traxes. Non son disfraces, que son traxes. Dícense que un non se disfraza, xente que se vístense cos traxes dentro. Entón, claro, teñen unhas cousas maravillosas que dá pé a que teñen moitas suxerencias, son moito coloridos, movimento, sonido, esa potencia, esa forza que ten o Entroido de determinados personaxes, que queda un aí, queda un encantado, enganchado. Ti que criaxeste en Viana. Sí. Ahora vives en Vigo, creo, pero criaxeste en Viana, ou seja que o Entroido lévalo posto, como quen di, non? Sí, sí. Ali, pois claro, vivimos o Entroido desde pequeniño. Ali nunca morreu o Entroido. E iso quedouche sempre, e de cando en vez agroma na túa obra, ou como é? Porque nesas obras que estábamos vendo de fondo, bueno, están os boteiros tamén, hai peliqueiros, hai, bueno, outras figuras do Entroido da zona de Ourense. Sí, pois claro que asume desde pequeniño o mamalo, pois claro que me quedo dentro. E levo con este tema, outros días estaba facendo cálculos desde que empecé a facer, non sei se fora un cartel para Viana, mellor pasaron cerca de 35 anos. 35 anos? Desde que empecé con esta historia. E que foi cambiando en ese tempo? Pois antes había moito menos boteiros, había a fariña, máis ou menos o mesmo, pero digamos, era máis, había moita menos xente participando. Agora, pois claro, hai moito máis boteiros, hai moitos fulións, algún día, hoxe creo que o día que hai ali unha fariñada moi bestia. E, bueno, en principio, pois eso. Salen as formigas tamén. As bestias, os bichos, están tamén nesta exposición, pero son bichos diferentes. Os bichos? Hai cabalos, hai... As bestas, sí, o bestiario, o animalario e tal, pois claro, dentro do que representa o Entroido como unha representación de... como para excitar a naturaleza e ofrecerlle a través dos movimentos, das máscaras, pois ten moitos ritos agrarios onde os animais están metidos polo medio, entón, claro, forman parte de toda esta simboloxía do Entroido, claro, forma parte. A máscara é aí a parte humana, digamos, ese bestiario que te dicías, a parte animal, e todo alrededor dunha tradición. Está a cor e está a madeira tamén, bueno, de cor natural. Hai unha combinación de ambas cousas.
Pois sí, como base pois está a madeira, non? Donde a que máis predomina. En relación pois a eso, pois tuve que armonizar pois cos pequenos detalles dos traxes ou dos disfraces dos personaxes. Estes que estamos vendo, por exemplo, que estábamos vendo de fondo, levan máis materiais que a propia madeira? Sí, sí. Ahora non sei qual saliu o último, que non me estaba fixando. Bueno, non sei, pero a través do monitor estamos vendo constantemente figuras distintas e preguntaba se había máis materiais ca madeira. Sí, basicamente a madeira, pero hai louxa, hai chapas de metal, hai azulexos, hai mármore, hai granito, hai pedra, aparte de elementos como bombillas e elementos lumínicos, porque claro, ser lámparas de colgar, lámparas de pared, lámparas de pé, pois, sí, elementos que lle axudan a madeira a expresar o que son as texturas, as calidades que se utilizan pois a hora de facer os traxes, os disfraces. Hai figuras enormes, hai non sei se é un paxaro ou unha libélula, esta mesmo que estamos vendo de fondo, que é como unha especie de peliqueiro enorme, non sei. O tamaño tamén a hora de traballar, non sei se vai medrando conforme o vas facendo ou como é. Eu fai 12 ou 13 anos fixera grande, esa que de 5 metros. E depois, pois, eu non podo andar cargando con esa unha cosa así tan grande. Fixera, bueno, por un asunto. E o que intento facer, pois, son cosas que podes meter na casa. E a mellor, principio por ahora, estou facendo cosas que midan menos de 2,5 metros, que é a altura da casa. Para algunhas delas fai falta unha boa casa. Bueno, 2,5 metros é o que teñen normalmente as casas, non? E depois, claro, se a mellor tes un escritorio, pois ten que ser tamaño escritorio, unha mesa, tamaño mesa, silla, tamaño silla. Todas as pezas teñen utilidade? Todas, son funcionais e tal cual están, poden ir como mobiliario. E cal é a peza que máis te gusta traballar ou a que máis te inspira para traballar? A peza, dices, de entroido, de personaxe? Sí, de mobiliario, digo, a hora de deseñar, non sei se é o mesmo poder deseñar unha mesa, ca unha silla, ca un... Cada un é distinto, requiere un proceso que a ver por onde sale, non? E por onde empeza o proceso? Desde varios ángulos. Vou facer unha mesa, non? Que non tiña. Vou saber, empezar que fago a mesa, que material ou como a fago, e a maiores hai que pensar que elemento, que personaxe de entroido a meto dentro do mobiliario ese, non? E como o metes tamén, porque non sempre entra igual. E entón, claro, que o proceso ese, pois claro, a parte de facer a escultura, de facer o elemento do entroido, que sexa mobiliario. Entón, claro, hai que xogar con esos tres elementos, non? Que, en principio, como dixen antes, é máis complicado, pero claro, o proceso de creatividade ten o seu momento de creatividade, e claro, esos momentos tamén de porte mellor un pouco de mala hostia, porque claro, non, entón, claro, o momento de ter que sentarte, barallar, en momentos de que estás perdido. Bueno, hasta que saia a idea un pouco máis limpa, non? Sí, claro, hai que ir E despois, depurando. ese momento, xa así para rematar, no que como esta entrevista tes que rematar unha peza, que non sempre sei se é doado saber cando unha peza está rematada. Eu penso que me paso o tempo suficiente como para querer que están rematadas. Hai outras pezas que teño nos cuales deixanse sin rematar para que a propia materia xa sugiera o elemento, se é madeira ou é pedra, que sugiera. Eu penso, neste caso, penso que sí, que as teño rematadas. Moi ben, pois Piquico, un placer, gracias por estar aquí, sigue disfrutando do entroido e sigue disfrutando deste traballo que parece, así a simple vista xa, que che gusta moito. Sí. Un placer. Volvemos outra vez aos versos